Moi boas a todos, hoxe é o día das letras galegas e pois eu pensei en facer un vídeo esta vez sí, en galego desmontando, non sei se é así, esta vez será en galego porque eu gosto do galego, como xa dixen en outro vídeo e pois tamén, pois como é o día das letras galegas, pois pensei en facer un vídeo falando galego porque non, entón, o máis probable. Vogais abertas e pechadas as confonda totalmente, non sei se confunda ou confonda. Trazos dialectais como gostar de, que acho que he visto un usismo. Mais bom, non vou entrar en temas de reintegracionismo nin nada disso. Hoxe vou vos dicir porque o galego non é vulgar. Para comezar, por que se pensa que o galego é vulgar? Pois porque como se fala nas aldeias, esperade, isto sigue, ah, segue. O que vos dicía, como se fala nas aldeias e non moito nas cidades, pois lo que se pensa é, iso ten un nome, diglosia. A diglosia é o medo de falar unha lingua, tamén pasa no asturleonés. Anda que non teño ido veces a Asturias e non terei escoitado iso da diglosia de que as persoas non queren falar por medo a que se lles vea, acho que así como paletos, anda que non o terei visto. Entón, a diglosia é iso, e pois la xente pensa que o galego é vulgar e cousas así, que iso das leias. Entón, pois, iso xa ten medo de falalo. Hai tamén xente, niños, nenos de pai, que dicen que o galego hai, da vergoña, que realmente tamén é diglosia, porque se o galego non estivera mal visto, todo o mundo falaría galego do mesmo xeito que se fala catalán, euskera nas comunidades respectivas. Entón, realmente ese medo, pois, é iso, un medo, e pois eu acho que teríamos de derrumbalo, non sei se é así, máis bon é unha cousa que escoitareis moito, sí, máis bon, porque eu falo así, ui, na miña zona dícese bon, coa nasal velar. O que vos dixen, eu gostaría de que se vieran, de que se viran, non sei, é que confundirse, acho que era un castelanismo, mas un xa nos entendemos un momento, xa nos entendemos, que vos, ai, xa non sei nin que está a dicir por mirar unha lápice que tiña aquí para ver se era 5B, 4B, mesmo. Non sei xa ni por onde iba, así que vou tentar facer memoria. Así, a diglosia. Ui. A diglosia, pois, é iso, un mal común que se dan moitas zonas, pois, os nenos de pai dicen, ai, é que o galego, non sei, da vergoña. Nenos de pai que realmente é iso, a diglosia. Se o galego non estivera mal visto, realmente se falaría moitísimo máis do que se fala agora. Pois, iso, que a diglosia, é que é o que dicen, perdoade tantas veces polo de diglosia. Mais bon, eu agora vou ir cunha, sí, nas aldeias, e pois como se fala nas aldeias, a xente dice é vulgar porque só se fa nas aldeias, e pois eles achan que polo feito de que só se fale nas aldeias xa é vulgar, mas non é así, nen moito menos. Que, por qué? Porque nas aldeias, precisamente, como non hai tanta castelación, non sei como é, mas non é, xa nos entendemos, o que ocorre é que iso, non hai tantos castelanismos, entón, pois,
se fala mellor, e que irás que non, a xente din, ai, como nas aldeias se fala ben, a xente di, o di, dic, acho que di, a xente di, ai, é que xa por iso é vulgar, non sei que, nenos de país realmente, os outros, mellor non digo o nome, o non, non, era home, home con o aberto. Non me acho que non. Tentarei de falar con vogais abertas e pechadas para que se me vexa máis o galego. Eu digo galego coa e aberta, inda que sexa con e cerrado, eu digo galego, galego. E iso, como se fala nas aldeias, pois xa xente di é vulgar porque só se fala nas aldeias, sí. Pois realmente xente en estudios que é que nas cidades ou haber tanto castelanismo, pois iso é como xa dixera diglosia, pois a xente de aldea quizáis non pense niso, aínda que tamén pode ser. E pois, a ver, que máis? Que por que o galego non é vulgar? Ten unha explicación. Todas as linguas, e todas, non só as romances, todas provén do vulgo, do que se falaba os paletos. Por que? Porque realmente o latín clásico, digo latín porque é a lingua da que partimos todas as linguas romances, e o galego, o ser unha, pois, penso que, por que non? Só falaban os emperadores, os curas e dúas personas máis, basicamente. Entón, pois, ha habido moitos cambios, pois, por exemplo, a pérdida do M final, a abertura de UAO, aínda que son no leonés, non teña acontecido, e agora diredes, ai, pois, entón o Astur leonés é vulgar, eu vos direi unha cousa, e a evolución espera de outra cousa, e a evolución que pasa, que ocorre, porque o italiano, por exemplo, ten máis xeminadas co latín, entón, pois, iso da que, en fin, que perdade por isto, é que eu estou moi, moi nervioso. É bon. A lenición, agora vos falarei dela. De annum, a ano, año, que pasou aí? Paisou, sí, vou ben. Pasou que de annum, eu que sei, persoa, digamos persoa, non sei se persoa existe no latín, o que pasou foi annum persona, pois persoa, ano. Iso foi o que aconteceu. Basicamente foi iso que da perdeuse a pasou a tamén pasou o mesmo co L de capillum a o que sei persoais, eu que sei persoales, capillum a l, perdeuse a l, pasou a l, de aí que teñamos cabelo e persoais ou persoais, perdoade, que probablemente me saían moitos lusismos e a miña voz aquí de demo, eu non o vou dicir. Pois iso tamén, o N velar, é unha cousa da que se di, da que se di que é moito vulgar, e agora eu vos direi, o inglés acaso non as ten? Non din singing, non din running, ou eu que sei, long, non teñen iso, ou things, non teñen iso. Entón, que carallo é iso de é vulgar? Que carallo ten iso que ver co é vulgar? Non ten absolutamente nada que ver. Entón, pois iso, tamén que máis, as aldeias, a lenición, o enevelar, así, os temas de que as persoas
que se senten galegas, queren e loitan polo reintegracionismo, que tamén falan en galego, pois, eu non sei, eu non vou dar a miña opinión, mas lo que si vou dicir é que, non sei, eles terán o seu dereito, agora non me lembro, de pensar como eles queran. Eu xa vos digo, non vou dar a miña opinión, e pois, que pasa, que se falan galego xa por iso és un reintegracionista, pois non. Eu coñecín a unha nunha tenda, PM, que é un castelo, PM, iso, asturleonés total, me parece que é un castelanismo, o de tenda, mas non o sei, non o sei. Que falaba galego, e realmente era porque ela se sentía orgullosa de ser galega. Entón, que carallo hai aí? Non, non pode serlo. Pois, home, que xa faltaría. Vamos, porque imos é o indicativo. Entón, pois, iso que... non sei que máis... Bom, pois, iso basicamente, que o galego, se o queres falar, mellor. Mantén viva a lingua, como ten que ser. E os asturleoneses, se verdes este vídeo, por favor, falade máis en asturleonés. Os catalanes, falade máis en catalán, porque é o voso dereito. E xa está. Outra cosa xa é que, por exemplo, non se saiba esa lingua que vos pidan, e que pidan vos amabelmente. Por favor, poderías falar en castelán? Simplemente porque non entenden o catalán ou o galego, que iso é outra cosa que cho pidan amablemente, non? Ai! Reintegracionista! Non, reintegracionista non. Indepe, non sei que, pois non. A min, se eu fora galego e me dixeran, poderías hablar en castellano? Eu lles diría, sen problema ningún. Porque que problema hai aí? Se non entenden o castelán, pois digo eu que se terá de falar pois iso, noutras lin. O sea, se non entenden o galego, pois digo eu que haberá que falar en castelán. Pero sempre co respecto, ai, perdoade. E bon, iso é todo, xa nos veremos no próximo vídeo.